Atención para bailar. Claro, daquela unha tocaba un cacho, pois tiraba con un instrumento e dicía a outra, ora toca a ti que despois vou bailar eu. Agora nós imos bailar, a vos tocade. Logo, como ten que ser, ou como é, claro. Mira unha cousiña, e como lles dou a vostedes por facer así este grupo de pandereteiras de Mens? Como naceu todo eso? Era a moda así sempre. No, pero agora xa non é, digamos, a moda, non? Non, agora os outros non saben. As mocedade agora non sabe desto. E como é que non saben agora desto? Como é que non sabemos? Non aprendeno. Pero será que non nos enseñaron? Será que non sei? Non se ensiñar. E a vostede que lle parece eso? Cree que a mocedade de hoxe debería a de aprender todo isto? Debía. Era unha cousa bastante bonita. Pois mira, trouxenche un agarrado. Que se baila, pois, de parellas. A ver, mira. Como cada parella vai ao seu, normalmente pois non hai un retrouso. Que é un retrouso? Un retrouso é como a parte, digamos, máis repetitiva, non a que se che queda na cabeza. Normalmente sempre se repite, sempre o mesmo, con outra letra, pero a melodía é a mesma. Igual que pasa, por exemplo, nas cantigas, non? Que esta parte que normalmente son 4 versos, pero poden ser de 3 tamén, ou, bueno, hai xente que fai algunhas cosas máis especiales, pero é máis raro, normalmente son 4 versos, e despois sempre vai lalá, que o que pasa aquí non vai haber ese retrouso, porque, xa che digo, ser un paso doble moitas veces, pero non se fai. Noutros sí, Ao principio eran 6 as vellas de Mens, eran 6. Teresa de Cambada, que era unha señora, estuvo nos primeiros anos, morreu no ano 1979. A mellor chamábase Prudencia, era Prudencia de Beán de Arriba. Logo viña Asunción, que era Asunción de Beán de Abaixo, era irmá de Prudencia. Logo viña Manuela de Benita. Logo a Veria da Jaja, que chamaban, e por último Teresa da Canoija. Eu curtiando de noite, eu curti de madrugada. Eu curtiando de noite, ti por mí non anda nada, ti por mí non anda nada. A Turuxo é unha agrupación folclórica que naceu, pois vamos cumplir 70 anos, e a Turuxo é unha entidade que ao comezo pois se dedicou moito á recollida por aí, polos rueiros de bailes. E foi cando, nese intre, nos anos a comezos dos anos 70, coñecimos as nosas velliñas, as velliñas de Mens, que logo tiveron unha traxectoria de 20 anos con nós como actuando. A raíz de aí, destas mulleres que foron, pois iso, un pouquiño da man do noso director artístico, vamos, do noso mestre de baile, Manolo Cajaraville, saíron bailes, danzas moi arcaicas, que era algo totalmente diferente ao que se vira ata aquel momento. Este ano non hai ameixas, que se caen as ameixeiras. Para lles regalar os mozos, hai amoras nas silveiras. Saír a Francia, a Calatayud, a Ciudad Real, era moi novedoso. Tivemos, perda maneira, unhas 80 actuacións ao longo de 20 anos que estuvieron con nós, decían el así. Bueno, falaban e siguen falando, pero nós estamos coñecendo o mundo. Cruzar o Atlántico, iso é impresionante. Impresionante foi tamén a acollida, por exemplo, alá en Buenos Aires, que acabamos chorando todos, público e nós, porque a xente, os emigrantes que estaban alá, e os fillos deles que nunca na vida viñeran aquí, ver esas velliñas, dicen, é que nos recordan as aboas galegas, estas son as aboas galegas. Foi un boom dentro do folclore. Se agora elas levantaran a cabeza e pudera ver a donde chegaron, porque todo saiu delas, esa forza para seguir adiante.
donde será. Son dos lugares de mes, daquela terriña chá. Ay, a la la, ay, a la la, ay, a la la, ay, a la la. Somos o grupo de pandeireteiras Raigañas, que pertenece á Asociación Cultural Raigañas de Cerqueda, que leva desde o 79, facemos este ano 45 anos. As cantareiras levamos menos tempo, non sei se desde o 89 ou por aí. Somos un grupo humilde e que temos unha responsabilidade pola parte que nos toca de manter vivo o legado cultural, musical, oral, a lingua tamén, que as nosas avós nos deixaron. E tamén transmitirlle ás novas generacións. Empezou cunha xente nova, sendo unha xente nova que se xuntaba precisamente para ir ás actividades. Empezamos como se empezaba daquela, viña unha persona a ensayarnos, tipo da sección feminina, eses bailes que eran levados ao escenario, uns bailes inventados, eu penso que é a maior parte das veces, pero bueno, gracias a eso, collémoslle o gustillo, porque non se falaba. Non se falaba, foi algo que se deixou no olvido e que nós despois, gracias a que veu xente de outros grupos, o boom das agrupacións folclóricas que vían pola zona a recoller, que foi cando nos dixeron, oye, que aquí ten que haber un tesouro, e había, de feito había, pandeireteiras en todas as casas, non? E bailadores, a bailadoras. Pasou moita xente tamén por aquí, moita xente da parroquia, de fora dela, moitísima, non saberíamos dicir, moitas. Ao mellor non están, non seguiron, pararon por diversos motivos, pero aprenderon a tocar un instrumento, a tocar unha pandeireta, a cantar. Pasei no mar da Marola, Ferrolana, Portevere. Pasei no de madrugada, a pique de me perdere, a pique de me perdere. Ao pasar a ría, ao desembarcar, o tío Laranxo caíu no mar. Caíu no mar, caíu no mar. Ao pasar a ría, ao desembarcar. Eu cantar non canto ben, pero teño unha de boa, co amor que me portende. Non quer muller cantadora. Para este tocarei, para este tocarei. Non che podo que estou rouca. Esa non é parecida. Non che podo que estou rouca. Vale, outra vez dentro comezo. 1, 2, 3. Non che podo que estou rouca. Non che podo que estou rouca. E agora, rouca de moito cantar, esta noite maila e outra. É igual. Fácil, sí. Vale. 1, 2, desde aquí facemos. Veña, dende o principio, 1, sí. 2, 3. Non che podo que estou rouca, non che podo que estou rouca. Rouca de moito cantar, esta noite maila e outra. Vale, agora o ai la la, o primeiro que escoitamos. Vale, a ver. Ai la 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 la. Podemos escoitar de novo? Cando se fixera aquí a recollida no 90, creo que fora, non? En Cerqueda, que se xuntaron un lote de, que lle chaman agora informantes, por nós eran unha xente maior. Exacto, que foremos polas casas buscar, porque non sabíamos quen sabía ni quen non sabía. Entonces, Quique Peón, que fora o que por aquela estaba nos dando clase, dixo, tedes que ir mirar, porque seguro que hai moita xente. Entón, puxámonos a buscar. Efectivamente, no momento que preguntabas, dixeche, vai á casa de tal, que ali aquel bailaba moi ben, ou aquela tocaba moi ben, e tal. Ao final xuntamos un lote de xente, que foi unha pasada. Pois eles entraron tocando, as señoras colleron as pandeiretas e tal, nós deixámoslle pandeiretas algunhas porque non as tiñan, e olvidáronse de que estaba ali recollendo. Quero dicir, é que lle importou pouco, eles fixeron a festa, había unha señora que levaba 13 anos sin salir da casa e levaba non sei cantos, 23, 30, non sei, unha borrada sin tocar a pandeireta. Colleu a pandeireta, empezou a tocar, de feito, ensangrentou o coiro da pandeireta, porque que non parou. Aquelo durou como 5 horas, aquela festa que se fixo, e tuvo tocando todo o tempo. Aprender das vellas
é empaparse totalmente. Non é algo meramente musical, é algo humano, quero dicir. Esa aprendizaxe é unha aprendizaxe de vida, é unha aprendizaxe total, que non se pode sustituir por unhas aulas. Eu son Carme, fágome chamar Carme da Pontraja, porque son tocadora, son cantadora, tuve a fortuna de poder aprender na miña aldea da xente máis maior. Eu son Puxé da Pontraja, irmán de Carme, vimos do mesmo sitio. Tamén a Pontraja é como o meu selo de identidade, xente da Pontraja non hai moita, así que eu son bastante máis nova que a Carme, non teño tanto percorrido, pero aprendín dela, aprendín, bueno, dos vellos algo tamén, que aínda estuve en algún contacto con eles, con elas. Levo dando oficialmente clase, pódese dicir, 3, 4 anos. E, bueno, tocamos as dúas na Arbouba. Somos tocadoras da Arbouba, sí. Cuma Pontraja non hai, cuma Pontraja non hai. Fan borra de cantos queren, ai, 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 olé. E rinse de cantos hai. Sin lingua non hai música, porque é a lingua que constitúe as melodías, a que lle dá forma, a que determina pois unhas cadencias concretas, porque tes unha fonética concreta. Nos mantemos conscientemente, ademais, porque queremos mantelos, uns rasgos dialectais concretos. Sabemos que no noso corpus no noso cancioneiro temos moitísimas coplas en castellano e outras moitas que son castellanizadas. Que estaban en galego originalmente e que se castellanizaron. Hai quen di que as hai que manter porque é super tradicional, non estou pa nada de acordo, é o froito dun proceso de castellanización que xa todos conocemos. Hai quen di que hai que cribalas, cousa que nós aquí facemos e eliminamos as que están en castellano, porque se ti queres transmitir a través da música unha lingua, se lle enseñas unhas cántigas en castellano, pois estás transmitindo outra lingua, non a nosa. Pasando por ese filtro lingüístico, pasando por un filtro tamén de contido, pois eu se cadra non quero cantar eso, non quero cantar que o home lle pega á muller. E a revisión non vai nas músicas, a revisión vai no texto, vai no contido, vai no contexto social que crea esas cántigas, esas letras. Entón, pasas polo cribado ou hai quen aboga tamén pola nova creación, que está moi ben. Veis, xa me olvidei. Para outro que viñere, non o direi que non ven. Vamos. Vamos. Veña. Non che podo que estou rouca, non che podo que estou rouca, rouca de moito cantar esta noite mala e outra. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Para este tocarei, para este tocarei, para outro que viñere, non o direi que non veñe. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Confundíme outra vez. Eu aquí non canto máis, que eu aquí nunca cantei. Para ser a primeira vez, non sei como sairei. A intención, eu creo que de calquera aula que queira ser un pouco moderna, contemporánea e andar cos tempos, ten que ser que o contido que ti estás transmitindo responda ao modelo social que a ti che gustaría, porque se ti non eliminas cousas, siguen, normalízanse e volven. Sí que é verdad que hai certas mestras, e xa me enfoco nas mestras, porque ao final somos os que transmitimos estas cousas e as que temos na mão cambialas, sobre todo para a xente que aprende. Se unha mestra defende, pois bueno, pois esta canción é esta cántiga en castelán, pero tamén xa a nivel de contidos vai moi ligado ao momento social. Isto vai acompañado
ten que ir acompañado sí ou sí de un respeto a todos os niveis, a todas as diversidades, unha ruptura de roles folclorizados, non? Pois roles que respondían a un modelo social que foi cambiando e esperemos que non volva. As escolas populares o que buscan é romper ca idea folclorizante e ter unha música como foi sempre, viva, que se vaya creando, que se vaya actualizando e que ande cos tempos. Cando ti colles eso e ten que quedar estanco, eso está morto. Queremos unha música viva, popular, que sexa accesible a todo o mundo. Queremos que haxa respeto por todas as persoas, que se manteñan as diversidades, que cada persoa experimente co seu corpo, que cada persoa se acomode. Que caras de mona, mira que moinante.